motivar un pouco a participación dos componentes da mesa, pero tamén de todas e todos vós. Realmente, debatir é bon, faise luz, faise camiño e axudámonos unhas e outros a aclararnos. Como xa as intervencións son varias, eu agora mesmo só quero dicir que despois dos turnos de presentación escollemos aí 4 temas: economía, emprego, estrutura do territorio, asuntos sociais, e van intervir os 4 que se van ir presentando. Pero xa digo, despois tamén tedes vos o vosso turno para tamén opinar e transmitirnos as vosas ideas. Entón, empeza Pepe, non? Pepe, que nos vai falar de economía e tamén vai se dar a coñecer máis. Ola, boas. En primeiro lugar, comentarvos que eu son o coordinador de ANOVA en Santiago de Compostela, que, como sabedes, estas vindeiras eleccións xerais vai dentro do paraguas, dentro da coalición de En Marea, e, de alguna maneira, encetamos ese traballo colaborativo xa nas pasadas eleccións galegas, con a Alternativa Galega de Esquerda. Nas pasadas eleccións municipais conseguimos 3 das 7 alcaldías importantes das grandes cidades, e de alguna maneira, xa nos coñecedes, e sí que é certo que, se xera un pouquinho de confusión, porque evidentemente xestionar espazos plurais é moito máis complicado que xestionar unha única estructura, pero, en calquera caso, vou ceñir xa ao tema, porque senón se me van a pasar os minutos. En economía, eu penso que o que temos que deixar claro é que existen 2 maneiras de entendela. Unha economía de casino, con esas grandes cifras, con eses resultados macroeconómicos que de alguna maneira moitas veces non son tan sequera tan bons. Vimos recentemente a carta de Mariano Rajoy dicindo que agora sí, durante a campaña electoral tocaba falar de investimento público, pero que despois das eleccións, se ele era presidente do goberno, se iba a facer outra cousa. Vimos iso, e despois existe outra economía, que é a economía real, a economía que nos toca a todos e a todas o bolsillo. Chegar a fin de mes, poder aforrar, que iso xa é un luxo para moitas e moitos dos que estades aquí, e incluso, en algúns casos, depender dos traballos de outras persoas da unidade familiar, en mocidade. Un pouco o enfoque deste debate: o 40% das persoas novas estamos no desemprego. Son uns datos evidentemente preocupantes. Nós, nese sentido, priorizamos o momento de emerxencia social que vivimos. Nos parece moi ben o respeto á Constitución española cando fala do dereito ao traballo, do dereito á vivenda, pero iso se ten que aplicar, non pode quedar dentro de unha palabra vacía. Falamos dunha nova economía industrial. Núñez Feijóo, dende que é presidente da Xunta de Galiza, destruiu un 11,7% do emprego, cando levábamos 13 anos dunha dinámica crecente, non só do bipartito, sino tamén dos seguintes gobernos, onde aconteceron cousas como cancelar o concurso eólico. Galiza pasou de ser a primeira potencia a nivel de Estado en xerar postos de traballo vinculados a enerxía eólica, e a día de hoxe ocupa o sexto lugar. Seguramente que se falamos de industrias non se nos virá a cabeza Navantia, un 30% de desemprego en Ferrol, Alcoa, a Citroën, que temos os registros de emprego máis baixos desde que a factoría está en Vigo. Seguramente que se nos virá a cabeza outra medida que ten que ver ca factura da luz. A factura da luz non só nos condiciona a nós, sino que tamén condiciona as empresas que están a facer un desenvolvemento tecnolóxico, e resulta sorprendente que a xente que defende o libre mercado na práctica o que defende un oligopolio para determinados sectores que ademais son estratégicos a hora de facer unha inversión estratégica. Defendemos un plan de reindustrialización, porque non chega con xerar emprego estacionario. Vimos nos datos de emprego do mes de maio como unha parte moi importante de emprego, falaremos despois dese tema, se crea precisamente na hostelería e no sector servizos, cando un emprego temporal e de baixa calidade. E, nese sentido, nós tamén levamos no noso programa unha aposta que é fundamental. E, de feito, é a única conexión, curiosamente, que existe entre a política galega e a política venezolana, que ten que ver co que aconteceu con a banca, co que aconteceron cas caixas de aforro galegas.
Resulta que as caixas de aforro galegas, que son un elemento fundamental a hora de que as PEMES os autónomos consigan crédito, precisamente eses aforros dos galegos e das galegas se privatizaron e se venderon a un banco venezolano. Curioso que cando se fala de Venezuela non se atendan estas cuestións. E tamén nos centraremos na innovación e no desenvolvemento tecnolóxico. Temos que optimizar precisamente todo o traballo que se fai nas nosas universidades. O que non ten sentido, por poñer un exemplo, é que unha persoa se forme nunha universidade galega e despois remate traballando noutro país, porque todo o investimento público que se fixo con esa persoa para que deixara a súa formación no noso país, finalmente acaba recaendo no PIB dun país estranxeiro ou remata sendo, no caso dun traballador que se adique aos servizos sociais, no benestar das persoas maiores noutro país ou dos enfermos doutro país. E logo, xa para rematar, tamén nos parece fundamental centrarnos no sector primario. Iso que se me acabou o tempo. Pois simplemente dou dúas pinceladas. Nos defendemos o comercio de proximidade, que creemos que é fundamental industrializar o agro. Hai países ricos, como poden ser Francia, onde o agro sí que está traballado e onde se fai un esforzo precisamente en convertir eses produtos e en transformados. Penso que esa é a alternativa frente a unha economía que dependa do turismo e de ser un lugar agradable para que os turistas alemáns veñan a traballar. Ahora, Sergio, ¿quieres? Muy buenas tardes, Guitteriz, muy buenas tardes, compañeros. Antes de nada, quiero brevemente dirigirme a Laura. Laura, de verdad, muchísimas gracias y enhorabuena por organizar este debate. Creo que estos debates son la base de la democracia, creo que estos debates son fundamentales para las organizaciones juveniles y me alegro que haya organizaciones juveniles que tengan clara esta ética cuando otras, a veces, parecen no tenerlo tan claro. Dicho esto, nosotros esta campaña realizamos una campaña a favor. Como podréis ver en los medios de comunicación, nuestra campaña es un hashtag a favor. Esto quiere decir que es una campaña con datos. Esto quiere decir que es una campaña constructiva, ¿no? Que desde ayer podemos enfrentar la otra campaña que podría ser hashtag a la desesperada, con llamadas desde los bajos de Ferraz, ¿no? Entonces yo creo que es muy importante poder contraponer estos datos y estas cuestiones que realmente son los que marcan la economía, porque economía es el primer bloque, ¿no? Cuando hablamos de economía podemos hablar de Venezuela, podemos hablar de España, podemos hablar de Europa, pero realmente lo que importa y lo que nos afecta a nosotros son nuestros resultados. Es lo que después de 4 años hemos conseguido cambiar desde donde partimos hasta lo que hoy somos. Y cuando hablamos de economía yo creo que es fundamental hacer un recorrido por la misma, porque si no corremos el riesgo de perdernos. En el año 2011, el gobierno socialista del Partido Socialista Obrero Español dejó 700.000 millones de euros menos de ingresos, 16.000 millones de euros de deuda sanitaria, tanto que se les llena de hablar la boca de sanidad, 26.000 millones de euros de déficit de la tarifa energética, sí, de la tarifa energética, lo que hace un total, si sumamos un segundo, de 112.000 millones de euros. Y diremos, bueno, ¿y esto qué? Esto es un número, vale, es un número muy grande, pero que repercute en realidad en aquello que se llama déficit público. El déficit público en el año 2011 era del menos 9,1%, dejado por el Partido Socialista Obrero Español, en contraposición con la media de la Unión Europea del menos 6,0%. Y esta es la realidad, esta es la verdad, podemos decir aquellos datos que querramos, pero esto es la comparativa que teníamos entre España y la Unión Europea. Consecuencia de esto, en el año 2010, Grecia fue rescatada con el menos 15,8% de déficit público, Irlanda fue rescatada en el 2010 con el menos 31,3% del déficit público y Portugal fue rescatada con el menos 10,1% de déficit público. Y diréis, ¿por qué dices estos números? Porque estos números eran muy cercanos, muy cercanos a los que nosotros teníamos, del menos 9,1%. Y nosotros, en este caso el Partido Popular, dijimos que no se nos rescataba. Ciudadanos incluso decía que había que rescatar España, incluso Ciudadanos. Y nosotros creímos, no en nuestro país, no en nuestro partido, sino que creímos en la gente, creímos en vosotros, creímos que la capacidad constructiva de todos y cada uno de vosotros conseguiría revertir la situación.
Y como resultado, tenemos unos nuevos datos después de 4 años. Sí, unos nuevos datos. La financiación, el coste de financiación a día de hoy es menor que el de Estados Unidos. Si en el año 2014 el coste de financiación era del 1,44, es decir, por cada euro que nos prestaban teníamos que devolver 1,44 euros, en el 2015 pasó a ser del 0,8. Y hoy por la mañana, es del 0,05%. Es decir, por cada euro que nos dejan, tenemos que devolver 1,05 euros. Y esto es fundamental, esto es vital, porque de la financiación es de las que se nutren nuestras empresas, es de las que se nutren las personas, es de las que se nutre en realidad nuestra empresarial, ¿no? Pero ya cuando volvemos a ese dato importante, y no quiero aburrir sobre él, el déficit público, un déficit público del 9%. ¿Sabéis en cuánto está el déficit público? Hoy por la mañana también, en el 5,08%. Es decir, se ha bajado el déficit público en España en 4 puntos. Y esto realmente no es casualidad. No es que el Partido Popular se haya dormido a la bartola en la economía, sino que es que ha confiado en los ciudadanos, ha confiado en vosotros, y habéis sido vosotros con las políticas quienes habéis conseguido revertir la situación. Ya para finalizar, comentar que a día de hoy España es la segunda economía creciendo de la Unión Europea, la segunda, y que tiene un 28,3% de incremento de exportación. Y en conclusión, esto lo que nos permite es que los presupuestos generales, gracias a los ingresos de cada 100 euros, 54 vayan destinados a la base social. Muchas gracias. Agora, Alfredo, o que interven. Bueno, pois, boa tarde, unirme tamén pola organización do debate. Eu son Alfredo, son responsable comarcal de Galiza Nova, organización como ONG, e nós, en vez de vir aquí a decir todo o que fixemos estes 4 anos, pois vamos dar propostas para Galiza, que é o que levamos facendo toda a campaña, non? No tema económico, vemos como Galiza podía ser un sector estratégico para o Estado, se non fora que nos traten como unha colonia. Pode dar datos tamén. Datos como, por exemplo, que nós producimos gran parte da enerxía eléctrica de todo o Estado. Sin embargo, en vez de ter unha tarifa eléctrica propia, estamos pagando os gastos de envío desta enerxía a Madrid ou ao resto do Estado para que se consuman, e nós non temos unha tarifa propia. Propostas que levamos no programa, por exemplo, a fiscalidade progresiva, non? Como debería ser lógico, que máis capital ten, que máis cartos ten, debe pagar máis impostos. Non pode ser que unha persoa en Madrid que ten propiedades, fincas e tal, pague os mesmos impostos que unha persoa aquí que só ten a súa casa ou que a súa casa é a metade do banco. Ben, máis propostas que levamos, pois, por exemplo, a atención aos servizos básicos, non pode ser a educación a sanidade, cousa que aquí no Partido Popular non teñen moi en conta, e prefieren gastar en cousas como o exército, en rescatar a banca ou na casa real. E algunha proposta económica máis para forrar cartos, agora que estamos en unha campaña que non deberíamos estar en campaña, en realidad, as eleccións foron o 20 de decembro, pero xa que nos tocou volver a estar, unha proposta do que o BNG leva facendo anos é eliminar o mailing, as cartas que chegan por papeleta dos partidos, nós, se as enviamos, pagámoslo nós, nestas eleccións xa nos enviamos. Que máis? Dicía aquí o compañeiro que fixeron a campaña con un hashtag, bueno, con hashtag e con moitas horas de televisión, verdade? Non? E todos os cambios que se conseguiron nestes 4 anos, pois, durante este debate daremos dicir se foron para mellor ou a peor, non? E, bueno, isto así un pouco por encima, non desgranei moito este tema, pero son así un pouco as propostas que temos para Galiza, porque se o BNG, como dicimos na campaña, se o BNG está, Galiza vai estar, e nós non temos voz en Madrid, senón que, o sea, non temos o centro de decisión en Madrid, vos queremos ter, pero non temos. Queremos estar en Madrid e queremos estar en Madrid representando a todas as galegas e a todos os galegos, e nada máis. Agora, Aitor, último desta ronda sobre o tema da economía. Bueno, pues, moi boa tarde a todos e a todas.
aparte de sumarme ao agradecemento da organización do acto, sí que me gustaría sumarme ao agradecemento de que esteades todos e todas aquí participando no debate, porque sen vos este debate non teria sentido. Por lo tanto, eu son o secretario xeral das Xuventudes Socialistas en Galicia, xa fora de eslogans aos que se refería Sergio, porque creo que veo aquí a darnos un mítin sobre cifras, aparte dos seus eslóganes, pois se queredes participar no Twitter co seu hashtag, porque debe ser para que vos sumedes a campaña. Claro, nos ven a falar de economía e o primeiro que di é que ven a falar a favor, pero o único que fala é en contra, porque falou en contra do Partido Socialista todo o tempo. Falou do 2009 e do 2016 nada, porque como non levan 4 anos gobernando, eles non teñen ninguna responsabilidade. Pero, como eu sí que quero mirar polo futuro, aparte de darche a benvida ao ano 2016 e animarte a que construamos máis que a que destruamos, porque os datos do 2009 xa os coñecemos. A xente xa puxo o Partido Socialista na oposición, e o Partido Socialista fixo oposición durante 4 anos. Por lo tanto, os que viñades a salvar da crise económica na que Zapatero nos deixou a todos, fostedes vos. Entón, en vez de vir aquí a darnos leccións de algo, o que tiñades que vir a facer é a explicarnos por que se retallaron justamente en base a un modelo económico, un ideario, todos os servicios básicos, todas as liberdades da xente e os dereitos fundamentais como a sanidade ou a educación. Porque a economía, para mí, e para o Partido Socialista, o que é a economía para a xente, non a xente para a economía, que foi o que outros fixeron durante 4 anos. Cambiar todas as leis, modificar todos os decretos, para que ao final a economía se axustara ao que eles pensaban, que a xente tivera que pagar justamente o seu ideario. E por iso, eu creo que o máis importante que temos que facer, e o que temos que falar hoxe aquí, cando falamos de economía, é da xente. Porque as propostas non teñen ningún tipo de sentido se non miramos pola xente. Non ten ningún tipo de sentido falar do 0,1, do 4,8, do 5,75, porque aquí ninguén, estou seguro, que nesta sala se enterou de nada do que dixeche, Sergio. Sabes por qué? Porque non vivides no mundo real. Vivides no mundo das cifras, da economía submerxida, sobre todo, das contas ben. Desa economía se que coñecedes ben. Por lo tanto, deixade xa de dar leccións de 0,1, de 0,25, falade da xente. E, sobre todo, falade coa xente. Con esta xente, en vez de vir a dar aquí explicacións dos números fantásticos que supostamente fixestedes, o que tedes que vir a preguntarlle como viven, como está, se a economía lles valeu para algo. Porque todo iso está moi ben. As cifras, os macros están moi ben. Pero ao final o 100% da débeda pública incrementou durante os anos do goberno de Mariano Rajoy. E que fixo Rajoy cando lle chegou? Mandarlle unha carta ao señor Juncker, ao presidente da Comisión Europea. Sabedes por qué? Porque nos mentiu aquí en España dicíndonos hai 4 anos que non ia subir os impostos e o único que fixo foi subir todos os impostos. E agora, como estamos en campaña, como dicía antes, que en Ferraz é a sede do Partido Socialista, na jerga que empregan no Partido Popular. Ferraz é a sede que ten o Partido Socialista en Madrid. Nesa sede, na que supostamente estamos tan desesperados, bueno, eses hashtags tamén non que os saquen, pero desesperado debe estar Mariano Rajoy, que nos ven a prometer o que nos propuxo hai 4 anos. Que pasa? Non gobernou 4 anos neste país. Por lo tanto, eu xa de verdade que non quero entrar neste tipo de cousas, pero que oféndeme profundamente que o Partido Popular veña a darnos leccións aquí de números e cifras e letras. Isto non é un concurso. A ver se nos enteramos. A economía ten que ser para a xente, non concursos de cifras e letras, porque non ides a gañar, dende logo, niso. E falando do que realmente eu creo que ten que ser a economía. A economía ten que ser, como xa ben dicía no primeiro punto, para a xente. Pero para a xente quer dicir que temos que redistribuir a riqueza. E como se redistribui a riqueza? Principalmente cun imposto, que ten que ser as grandes fortunas. Para que? Principalmente para poder pagar as pensións. Porque sabemos que a día de hoxe, como xa vimos por parte do Partido Popular, esa caixa que sí que quedou, diso non falaches, non? Da raza de Zapatero das pensións, do 50% que recortaches nestes 4 anos, nos cifras debeus esquecer apuntar. Pero nesas cifras que non díxedes, pero que son reais, ese 50% que Mariano Rajoy non sei se estaba tumbado, sentado ou como estaba, pero aniquilou as pensións. Pois justamente iso que temos que facer. E na seguinte ronda sí que me gustaría explicar o que imos a facer realmente para Galicia, porque sendo un presidente Mariano Rajoy galego, fixo todo en contra por Galicia. E seguramente que un presidente que non é galego fará moito máis como fixo José Luis Rodríguez Zapatero por Galicia co que fixo un galego. Ben, así rematamos o primeiro tema e agora imos tratar o tema do emprego e vai comenzar a ronda Sergio. No, queda
A segunda vez. Claro. No, pero a segunda... Toca a mí, non? Sí. No, pero o problema que ten a economía de casino, e aí coincido cos compañeros que falaron do BNG e do PSDG, é que o problema da economía de casino que os datos non dan. Aprobamos unha lei que a maioría absoluta e absolutista que tiña o Partido Popular no Congreso dos Deputados, a famosa lei Montoro, que era unha lei que recortaba o teito de gasto para a sanidade, o teito de gasto para a educación, e ese teito de gasto incumpliuse. Si que é certo que Núñez Feijóo foi o alumno aventaxado, o alumno ventaxoso de Mariano Rajoy, si que é certo que Núñez Feijóo cumpliu ese teito de gasto, pero iso tamén ten unhas consecuencias nos servizos públicos, na sanidade pública. Entón, evidentemente, temos que facer unha reflexión seria se o que importa é pagar unha débeda que en moitos casos é ilexítima ou se o prioritario é rescatar as persoas. O que sí que tamén quero poñer de manifesto é que se chegou a lei Montoro por algo, ou a reforma do artigo 135 da Constitución Española, que se nos di que un texto sagrado que non se pode tocar, que non se pode violar, que se reformou nun chiringuito de praia nun verán, que se puseron de acordo o Partido Popular e o Partido Socialista. Iso non quere dicir que no futuro non nos podamos entender co Partido Socialista. E nese sentido mantemos a mantendida a hora de establecer un goberno de cambio e a hora de establecer unha serie de cuestións que nos entendemos que son fundamentais, que é precisamente que a dereita non goberne no Estado. A dereita, e tamén incluímos dentro da dereita o que o propio Pedro Sánchez denominou as novas xeracións do Partido Popular, referíndose a Ciudadanos. Entón, nese sentido, evidentemente, eu penso que ten que haber unha reflexión e ten que haber unha reflexión autocrítica do que foron os últimos 40 anos. Evidentemente, non se levantou un día Mariano Rajoy e decidiu aplicar a lei Montoro, non se levantou un día Mariano Rajoy e decidiu recortar as pensións. Evidentemente, había toda unha serie de baterías normativas que despois, se queredes, podemos entrar nelas e valorar tamén o que fixo cada quen. Bueno, desde luego me gusta ver que la digievolución del BNG Nova está un poco más construida y el discurso no está anquilosado en los años 80. De verdad lo celebro y enhorabuena a Nova en este caso. Ya para continuar, Aitor, de verdad, yo me fascinas cada día más. Cuando hablamos de datos es que no son ninguna tontería. Es decir, cuando dices que no estamos mirando para el año 2016, yo di 3 datos capitales del año 2016 y son realmente importantes. El 0,05% del coste de financiación es realmente importante a día de hoy. Y eso, por ejemplo, ¿sabes en qué nos repercute? Y yo voy a intentar respetar los bloques. Eso nos repercute en que, por ejemplo, en comparación del año 2016 con el año 2011, en el año 2016, ¿sabéis cuántos millones de euros se han destinado a becas? A becas. 1.416 millones de euros. ¿Sabéis cuántos millones de euros se destinaron a becas en el año 2011? En el 2011, 1.168 millones de euros. Estamos hablando de 300 millones de euros más en el año 2016 que en el año 2011. Más. Pero es que ya no solo eso. Es que si hablamos de empleo, y repito, voy a intentar respetar los bloques. ¿Sabéis cuántos contratos indefinidos había en el año 2007? El 69,2% de contratos indefinidos. ¿Sabéis cuántos contratos indefinidos hay en 2015? 73,9%. Oye, estos datos igual no valen de nada, pero es que esto es lo que la gente ve. Que realmente tiene contratos indefinidos en algunos casos, aunque tenemos muchísimo por hacer en economía, muchísimo por hacer en becas, muchísimo, pero lo que no se puede es negar la realidad, Aitor. Es que no podemos negar la realidad, no podemos decir que esos datos no afectan a la gente, porque sí afectan. El precio al cual se financia un país sí que afecta. Si a cómo destinamos los presupuestos y a fondo social, 54 de cada 100 euros sí que nos afectan. Y ya no solo eso, sino que en el 2011 el tipo mínimo de IRPF estaba en el 24%, tanto que nos acusan de subir los impuestos. ¿Sabéis en cuánto está hoy? El 19%. Y eso va a mejorar con la tarifa plana para autónomos de 50 euros por cada uno de los autónomos que tengamos en España si seguimos gobernando. Estou aquí nunha especie de partido de tenis entre PP e PSOE. Así que vou intentar sempre. A ver, falouse aquí un pouco de facilitar un goberno cambio, pero o tema é, a Nova vai deixar
decidir aquí ou vai decidir Pablo Iglesias en Madrid? Esa é unha pregunta que habría que ter resposta. O BNG vai decidir aquí o que facer. O BNG, onde tuvo poder, nunca deixou gobernar o PP. Ben, falouse tamén de distribuir a riqueza. Nós aquí tamén temos propostas, como por exemplo o IVA para os produtos de luxo. Non pode ser que os libros de texto e un Ferrari paguen o mesmo IVA. Bueno, xa, porque sí, partidos. Bueno, podes sumar ao partido se queres, porque aquí estamos a falar de propostas e, polo tanto, o partido se xoga cando hai máis xogadores que tamén queren xogar. Polo tanto, os descalificativos creo que temos que deixaros. En canto ao artigo 135, por matizar, claro, eu xa sei que o artigo 135, ahora tamén falaremos das bolsas, do IBEX, estas cousas sairán no tema da conversación, deixamos para cando a Nova decida sacalos, pero a dereita sigue gobernando en España porque a delegación de Podemos en Galicia votou non a Pedro Sánchez, ao Partido Socialista, para que non o respeto creo que non lle faltei a ninguén. Estou plasmando unha realidade. Bueno, pois a delegación de Pablo Iglesias en Galicia, para matizarlo que non haxe faltas de respeto. Por lo tanto, se ofende, ao mellor deberíades plantexarvos por que ofende. Por que ofende? Deberíades plantexarvos de verdade por que ofende. Pero xustamente que comparto, aparte, eu a política que facía ao BNG xustamente antes, porque a respeto moito, porque é verdade que polo menos o Bloque Nacionalista Galego foi coherente en que cando puido non deixar gobernar a política do señor Rajoy e do señor Feijóo, e tamén nos municipios e nas deputacións o fixo. Por lo tanto, indo ao tema da economía galega, porque, bueno, os cifros que comentou Sergio non vou a entrar, porque non vou a empezar como o CIS, isto parece o CIS, 5,7, 4,9, non, perdoade, pero creo que a xente realmente ten outros problemas que estar preocupado co 0,8 se ten unha influencia no impacto, non sei que, estas cousas a xente, nin eu mesmo non entendo esas cousas. Por que? Porque iso se pode analizar, se pode estudar, e seguramente se nos poñemos a estudar, pero se falamos así con números abstratos, aquí eu creo que todos podemos sacar números, cifras. Pero o máis importante, por exemplo, en Galicia, non? Que pasa nos sectores que temos? No sector da pesca, no sector agrogandeiro. Esa economía que temos en Galicia é pola que temos que apostar, e pola que temos que apostar sobre todo para a mocidade. Por que os mozos e mozas a día de hoxe non van a eses sectores? Porque non os ven atractivos, porque temos que apostar polo I+D+I neses sectores, como na pesca, na agricultura, que aquí na propia provincia de Lugo vedes, non? No tema, nestes temas. Eu creo que iso tamén é economía. Apostar realmente polo que a xente demanda da economía, que é justamente adaptar a economía ás necesidades tamén do territorio de Galicia.